Boas tardes, ola a todos. Estou aquí no sur da parroquia de Barbeiros e hoxe vou a intentar poñer o pé no castro de Uzal. Veremos se o logro. Como vedes, estamos no lugar de Uzal. Esta é a estrada que cruza Barbeiros. E por este camiño, aparentemente, é por onde teño que ir para atopar o castro. Aquí hai unha encrucillada, á miña esquerda unha árbore seca que, vamos, ideal para unha película de terror. Aquí a encrucillada, con un par de penedos de categoría. E á dereita un prado e ali a granxa de Liñeira. Pero eu teño que continuar recto. Segundo un amable informante, cando encontrar á dereita unha plantación de pequenos eucaliptos, ali estaba o castro. Así que eso que vedes alá debe ser o castro de Uzal. Imos aló. Oi, primeiro atranco. Un mini regato que non me vai facer desistir. Un pequeno chimpo e xa estou do outro lado. Aquí está o pequeno monte de eucaliptos e aquí o camiño polo que vou a ir ata chegar ao castro. Veremos. Aquí o camiño bordea o castro pola parte oeste, pero hai como unha desviación que parece que vai máis cara ao centro. Agora o camiño torce á dereita e pode ser que se interne no castro. Veremos. De momento é moi prometedor. Si. Oiva. Tremendo parapeto. E isto parece como unha especie de foso. O parapeto da parte norte ou noroeste, e iso parece unha pequena entrada. Ajá. Pois si, este é o acceso ao interior do castro. E pensaba que ia haber máis árbores, pero o que hai é unha morea de ortigas. Aínda que iso sí, hai como un sendeiro que se pode cruzar sin maiores problemas. Convén non vir en pantalón corto. Sí, bueno, está bastante despexado. Calculo que debo estar máis ou menos no centro. Isto é a parte leste. E aquí hai unha xesteira de gran tamaño. Parece que hai un sendeiro que cruza todo o castro de norte a sur. Cada vez isto vese máis complicado. Non sei se poderei atravesar esa especie de muro de ortigas e silvas. Hai como un mini camiño polo medio, pero non o vexo fácil.
Logreino, non me quedei enganchado de milagro. E aí parece que máis adiante está a saída sur do castro. Sí, dá toda a impresión. Imos baixando, é fácil. Ajá. E xa estou outra vez fora do castro. Isto debe ser o parapeto da parte sur. E aquí parece que hai un foso e aí quizáis outro parapeto. Non sei. Bueno, por aquí parece que se pode andar. E o parapeto desde fora é enorme. Debe ter como mínimo uns 6 ou 7 metros de altura. Non sei se o podedes apreciar ben. Vou intentar continuar hasta onde poida. Non está sendo especialmente complicado. Este é o parapeto e si, dá a impresión de que isto é un foso. E por aí aínda hai como outra muralla. Continúo. Sigo andando cara a zona oeste e vaise facendo sen demasiados problemas. Aquí hai outro pequeno atranco. Vaia, mirade o que temos aquí. Un oso de dinosaurio? Probablemente máis ben sea de vaca. Continuamos. Estou rodeando todo o perímetro. E vaise facendo con certa facilidade. Estou realmente sorprendido. Ui. Va. E por aquí dame a impresión que xa debo estar preto de a zona por onde entrei. Aquí xa se está complicando o asunto, así que vou a trepar por este parapeto exterior e salir afora a ver se me vai mellor. E si, acabo de sair outra vez na zona norte. Por aí entrei hai un momentiño. Esta é a plantación de eucaliptos e alá está o camiño polo que entrei antes e agora vou marchar. Esta vez xa collín polo medio do monte para despedirme e darlle un último vistazo ao castro de Uzal. Boas tardes, espero que o pasarades ben comigo.